Din que todas as estacións de tren teñen o seu aquel, pero nada Portela respírase un encanto especial. Por aquí xa apenas pasan trens, pero o aroma ao ferrocarril arrecende en cada café. As vías conviven coas mesas dunha cantina que ten moita historia detrás. Agora é Ana a que a traballa, antes foi a súa sogra. Os novos tempos trouxeron tamén un novo xeito de entender o negocio. Intentamos darlle un cambio que deixara de ser a típica taberna que só viñan homes, enfocalo máis a que tamén poderan vir as mulleres e non sentirse, sabes, dándolle outro ambiente ao local. Así que Ana e os seus puxéronse mansa obra para facer desta estación un lugar acolledor. Gústame a decoración, gústame a xardinería, aproveitei o xardín que tiña bastantes posibilidades e antes non sei, a verdade é que pasaba o tren herbicida, quedaba todo seco e non se utilizaba. Eu quixen aproveitar o espacio porque a verdade que ten bastante encanto. De todo o espazo, a Ana o que máis lle gusta é a terraza que ten contra as vías ateigada de flores, un lugar que coa pandemia permitiulle seguir adiante. A terraza durante este tempo da pandemia para min foi, a verdade que foi imprescindible, porque dentro é un espacio moi pequeno, 4 mesas, non dá para nada. Ademais dos veciños da zona, á cantina cheganse moitas outras persoas atraídas pola nostalxia que se respira nesta estación que supera os 120 anos de vida. Hai un chaval que é andaluz, a súa nai é de aquí, pero casouse alá, e ven todos os anos, cando ven de vacacións, ven, séntase aquí, e grava o tren desde fai un montón de anos. Por aquí agora só pasan 2 trens pola tarde, o que vai ás 7 e o que ven ás 9. Atrás quedaron as historias de maquinistas ou revisores. Os tempos cambiaron e trouxeron a Portela novas anécdotas daqueles que aínda empregan o tren que vai pola Vía Vella. Entre elas, Ana contanos a historia dun pai e o seu fillo. Van ao McDonald's, dan unha volta e veñen no seguinte. Teño unha horiña aí que aproveita para levar ao rapaz para que dé unha volta no tren. A veces perde, non? Porque teño que ir correndo hasta a estación. Outros que veñen a tomar algo aquí e din, pois vamos tomar un cubata a Villa García. Collen o tren, van e volven no seguinte tamén. Ana lamenta que estacións como esta perderan a súa razón de ser coa chegada dos trens directos. Afórrase tempo, sí, pero pérdense paradas únicas como esta da Portela, na que nos hoxe si quixemos baixar.